días a todas e a todos. E, bueno, eu quería facer tamén unha pequena reflexión, non, de, sobre o reparto e as porcentaxes das subvencións que tramitamos a través da Xunta de Galicia, pagados con fondos europeos. Quería pues, poñer un pequeno exemplo que nos pasou unha semana pasada, non? Unha subvención que nos veu aprobada de turismo e nos concederon o 65% do orzamento do proxecto, non? E o 35% restante o tería que asumir o concello, cosa que creo que vai a ser imposible, non? E, se non o podemos asumir, temos que renunciar a subvención. E, bueno, concordando con Xosé Lois, me parece moi, moi injusto ter que renunciar a un bo proxecto por nos non poder asumir esa porcentaxe. Non entendo porque si está aprobado o proxecto, a subvención, non podemos facer o 65% nesta anualidade e o 35% pues, na anualidade seguinte, non? Me parece moi injusto para os meus veciños e para mí tamén, porque pillo uns mosqueiros terribles con isto, non? Nada.